Bueno, finalmente vamos a imprimir usando modelos, como xa usamos, e referencias, que tamén usamos para outras cousas, vinculándoas e fusionando os arquivos con principal, non? Xa instalei o Acrobat Pro, entón xa podemos facer este paso directamente, é dicir, pasar o noso traballo a PDF directamente sin ter que primeiro imprimilo nun arquivo virtual XPS e logo transformalo co programa PDF, non? Con outro programa PDF, un conversor deste formato a PDF. Vamos facer directamente porque xa instalei o Acrobat Pro. Entón, para imprimir usando modelos e referencias, pois é moi simple. Fais igual que antes, non? Temos aquí o noso traballo. Vamos meter unha acotación aquí a isto. Acotación de... A ver... Como non se ve, pois vamos a modificar un poquinho isto. Vamos a ver. Colocación, escala. Vamos poñerlle 15. Non sei por que estaba coa escala de antes. Vamos a Enter. Vale. Bueno, o que nos pon é... Canto é isto? 100.000. Isto é porque temos en unidades como... Se isto for a escala 1.000. E agora estamos traballando no traballo... Estamos traballando no proxecto, pero a escala real. O sea, a escala é un 1. De acordo? Entón xa vemos que estes son 100 metros. Isto como o baixamos. Isto como baixamos unha foto de Iberpix que está xeorreferenciada e por tanto está utilizando coordenadas reais e está calculando distancias reais, cando estamos traballando aquí é como se estivéssemos traballando sobre a realidade. Despois, a hora de imprimir é cando lle decimos que pase esta realidade a unha escala menor, non? Que pase a unha escala que colla no papel. De acordo? Ben, como tiñamos eh, nas acotacións definidos os parámetros para imprimir no papel, pois ahora estaba aplicándoos á realidade, entón estaba exagerando os datos. Ben, por tanto, como se fai para imprimir isto nun modelo utilizando referencias? Pois simplemente temos que crear un modelo, como fixemos antes, damoslle a novo, chamámoslle, por exemplo, copistería, voy a chamar referencias, pasa que o fixemos utilizando referencias, o tipo de papel, o formato, vai ser A3, por exemplo, como antes, e agora vámoslo por vertical en vez de apaisado. Entón poñemos 90 grados. E aquí o temos. Ya Enter e aquí o temos, non? Ben, entón, vamos a poñer aquí o que nos interesa. É dicir, isto. Utilizando referencias. Entón vamos a archivo referencias ou ben damos directamente aquí a este botón. Archivo referencias. E vamos a vincular o arquivo que nos interesa. Bueno, temos que ir á carpeta, que estamos sempre na carpeta documentos, desde que empezamos a traballar con isto. E vamos a vincular o dibuixo que nos interesa, que é proxecto 2, non? De doble clic, ben. Entón, ahora aquí hai que coller a vista
vista estándar, e hai que poñer a escala. Como xa víramos anteriormente, a escala era 1000. Podemos recordalo. Vamos recordalo. Para saber unha escala que nos conveña, vamos a aquí. Vamos a cerrar isto. Damos ya a imprimir. Ben, seleccionamos o dibuixo, axustar a principal, tipo de papel, A3, en vez de apaisado, vamos a poñer vertical. E a escala de impresión que nos dá, maximizando para o tipo de papel, é 0, o sea, 969 metros. 969. Perdón, 0,969 metros ou 969 milímetros, se é unha escala 1,969. Bueno, vamos a poñer a escala 1000, non? Recordemos, vamos a ver, 1000. Ben, 1000, non? Un metro, este punto é unha coma, 1,000 metros, o que é o mesmo. 1000 milímetros son 1 milímetro no papel. Unha unidade no papel son 1000 unidades na realidade. Aceptamos e vemos que coincide, non? Vale. Entón, agora o que vamos facer é o que estamos facendo antes. Damos de archivo, referencia, vincular e vinculamos proxecto 2, que é o dibuixo que acabamos de ver, o dibuixo da nosa finca e demais. Aceptar. Vista superior. Escala 1000. Damos a escala verdadeira 1000 e damoslle a aceptar. Entón xa vemos que aparece aí para colocalo. E colocámolo o mellor que poidamos. Así, por exemplo. E aí o temos. Ben, como sabemos, ahora está vinculado, pero non está fusionado co arquivo principal. Entón hai que darlle a herramientas e fusionar con principal. Entón, clicamos fora e aceptamos. Xa desapareceu de aquí porque ahora xa está aquí. Ben, ao fusionar con principal, vemos que tamén conserva as cotas que tiña o arquivo original. Entón, este arquivo xa está listo para levar a imprimir, non? Ahora vamos a darlle archivo, vamos a dar a imprimir, archivo, imprimir. Ahora vemos, como instalamos o Acrobat Pro, pois que temos aquí esta opción de imprimir directamente en PDF. Entón seleccionámoslo, damos a imprimir. Ben, sai o típico cadro para guardalo donde corresponda. Vamos guardar sempre todo en documentos neste caso, na carpeta que fixéramos, en fin. Entón, vamos a chamar copistería, por exemplo, copistería, referencias, para ser que fixemos así. Copistería, e vamos a poñer o formato A3 referencias e guardamos. Ahora está creando o PDF
E xa o vai abrir el sin decirlle nada. E aquí está aberto. Vamos a ver. Moi ben, aquí o temos. Sempre sai un recadro aquí. E hai un truco para que non saia, que xa falaremos dele.